E agora é o momento de que lle pase o relevo a testemunha aquí nos estudos centrais da IGADI Televisión a, a Tallán Gaspar Sorxe. Ela é actualmente a secretaria da Asociación Internacional de Estudos Galegos, profesora, colaboradora no programa de Estudos Galegos da Universidade Estatal de Río de Xaneiro e no proxecto Galicia Transatlántica. É formada en xornalismo e letras desde hai 10 anos, por iso dedíquese a estudar a lingua, a cultura e a literatura galega. E por iso desenvolveu diversas pesquisas no nivel de especialización, mestrado e doctorado. Actualmente é doutorando da Universidade Federal de Río de Xaneiro, orientaxado pola Universidade de Santiago de Compostela, pola cual realiza unha pesquisa sobre a imaxe nacional da Galiza na literatura infantil e juvenil. Ademais, é profesora de portugués na Escola Municipal Cívico-Militar Carioca, onde tamén lectora, é lectiva de galego e oficinas de música e baile galego Baia. É unha embaixadora total da Galiza no Brasil, é autora da novela Nosa Concha de Retallos do ano 2022, editada pola editora Menino Morreu, que eu recomendo a todo o mundo, eu sou de Santiago, entón, ademais, pois é unha beleza de novela poética que para quen está enamorado de Santiago vai adorar. E, por último, quero dicir que desde o ano 2020 é investigadora asociada do IGADI. Isto levoulle a participar na nosa primeira experiencia similar a un maratón, que foi cando fixemos o proxecto O Mundo desde aquí, a pandemia da COVID-19. Dimos a volta ao mundo por 27 países nun directo de 4 horas. Previamente, desde eses 27 países, pois elaboráronse textos de como se vivira a pandemia e os confinamentos nos seus países. Aí foi cando coñecimos a Tallán e é unha honra que este con nós presentando este maratón como parte da IGADI TV. Así que deixolle os mandos dos estudos centrais a Tallán e despídome ata dentro dunhas horas. Gratidão, Daniel, por essa apresentação tão afetiva. Eu queria agradecer, primeiramente, né, o privilégio de estar aqui como apresentadora, né, fazendo essa mediação entre um episódio e outro. Estou acompanhando desde as 7 horas do Brasil, porque o fuso horário, né, nos complica um pouco para poder estar em todas as atividades. E eu achei que, apesar da gente ter dividido, né, a maratona em episódios, desde o momento que eu comecei a acompanhar, eu comecei a perceber que muitos assuntos e muitos temas se tocaram, o que é muito bonito, né? Quando a gente assiste numa tacada só, a gente poder ver esse fio condutor, né? Esse leitmotiv acontecendo de maneira real e síncrona. Acho que estamos todos aqui, né? Para a gente poder dar início. Daniel, posso, né? Já convidar a Marta a fazer a apresentação? Sí. É, não vou dar boa tarde, porque eu estou no Rio de Janeiro ainda, bom dia. É, e queria já iniciar esse novo episódio, que é o episódio de esportes. Chegamos ao episódio mais longo do Maratón de 2025, o de deportes, que nesta ocasião centramos no futebol. E não é por acaso que o brasileiro foi convidado para estar aqui, né? Suponho. Para conduzir este episódio, temos a maior especialista em diplomacia deportiva em Galícia, Marta Álvarez, licenciada em Ciências Políticas pela Universidade de Santiago de Compostela, investigadora associada ao IGADI, além de deportista, com muito notáveis resultados em judo e futebol. Não sei se pronuncio certo, porque no Brasil seria judô. Muitíssimas graças, muito obrigada, Marta. Bem-vinda ao Maratão. Passo para você a palavra, para você começar quando quiser. Moitas gracias, Tallán, moito obrigado tamén. Non sei se a mellor especialista, pero dende logo que sí, a que máis convencida está do potencial do deporte. Xa non só falo a nivel internacional, olímpico, estes grandes eventos dos que tamén defendo moito, estou moi convencida de que o deporte foi e será tamén un gran nexo de unión. Para falar sobre isto, teño uns convidados de luxo hoxe.
Vou facer unha pequena presentación para adaptarnos un pouco ao tempo do maratón e así teñen máis tempo para falar eles que son os importantes hoxe. Entón, vou mencionar un pouco por que están vencellados a esta sección. Se queredes saber máis deles, tedes a biografía na páxina do maratón. En primeiro lugar, temos a Carlos Alberto Andújar. Ele é fillo e neto de galegos, pero naceu e reside no sur da capital federal de Bos Aires. Estivo sempre vencellado á vida social do Club Deportivo Español de Bos Aires, un equipo fundado en 1956 por españoles emigrados, pola propia natureza da emigración da época, moitos deles galegos. Foi directivo deste equipo durante 14 anos, presidente de prensa, perdón. Boas tardes, bo día, supoño, para ti, Carlos Alberto, un placer terte aquí. Que está, pero debe ter algún problema coa cámara, co micro. A verdad que non sei se nos escoita. ¿Ahí el micro está saliendo? Ahora sí. Agora sí. La cámara no me veo yo, no sé si está saliendo o no. Nós tampouco. Pero se non vou presentando aos outros, despois cando lance as primeiras preguntas, a ver se temos resolto da cámara. Dale. Continúo. Sí. Bueno, vou presentando tamén a Viviana Santiso. Ela tamén é filla e neta de galegos, pero naceu en Winchester, criada en Londres. No seu caso, estivo vinculada ao Fútbol Club Deportivo Galicia de Londres. Ademais, retornou a Galicia, onde tivo relación co Deportivo, co Real Club Deportivo da Coruña e ca Federación Galega de Fútbol. Un saúdo, Viviana. Continúo, temos tamén a María Sabarís, última incorporación da última hora ao maratón, e moitas grazas pola túa disponibilidade. Entre outras moitas cousas, galega residente en Londres, xornalista e unha das fundadoras e actual vicepresidenta da Peña London Celtas, que vai chegar á súa primeira década de vida. Moitas gracias por estar connosco. A vos. En último lugar, por data de creación dos organismos, temos a José Manuel Méndez Uzal, que é actual presidente da Peña Deportivista Sweet Holland. Benvido. Hola, Marta, boas tardes. Moitas grazas. Como podedes ver, temos galegos de segunda, terceira xeración, temos tamén galegos que emigraron máis recentemente da nova diáspora, temos dúas historias de clubes fundados para xogar, e temos outras dúas de peñas formadas tamén para xuntarse con outros galegos para seguir a un equipo xa da nosa terra. Gustaríamos saber, vou vos dar a palabra un por un, para que contedes, vinculado á vosa experiencia, a vosa historia, que papel xogou históricamente o deporte como ferramenta de integración social e de identidade cultural nas comunidades migrantes. Se vos parece, empezamos no orden que presentei por Carlos Alberto. Bueno, Deportivo Español en Argentina fue un boom en su momento. No se puede imaginar lo que fue en aquella época. Eran millones de españoles, a los españoles acá en Argentina, diles galegos, porque el galego cuando vino hizo todo lo que era parte gastronómica, o sea, estaban en los bares, en restaurantes, en el almacén, en la despensa, y para la gente argentina el galego era el español. Entonces era el equipo de los gallegos que en menos de 10 años logró subir, desde que se crea el club, a la división de honor. Había multitudes, llevaba las mismas cantidades de gente que llevaba el Boca o el River o cualquiera de ellos. El problema que tuvo que duró un solo año en esa división de honor y la desazón de la gente empezó a expandirse. Bajó como Deportivo últimamente, bajó 2 o 3 categorías, estuvo perdido en el ascenso, se logró armar de vuelta nuevamente y
En el año 84 logró ascender otra vez a primera, pero ahí sí fue con un gran éxito. Eh, Imaginen, estuvo 14 años en primera división, pero imaginen que durante 10 años el Depor o el Celta les gane 10 o 12 veces al Madrid, al Barcelona, al Atlético. O sea, estaba peleando los campeonatos, 2 veces terminó tercero, estaba siempre entre los equipos que comandaban las tablas de posiciones. Eh, Como integrador, el Deportivo, cuando nació, fue, eh, está muy separada la migración en Argentina, muy separada. Se habían hecho muchos clubes, eh, cada región tenía el suyo, cada alcaldía tenía el suyo, cada pueblito tenía el suyo, y Deportivo Español juntó todos juntos en un solo club, sin tener ningún tipo de separación por la región, ni tampoco por lo político. Recordemos que los migrantes que venían en aquella época, algunos venían por fame, otros por política, y Español los juntó a todos y fue hermanador de eso. Durante prácticamente toda su existencia nunca se faló de política, ni tampoco había problemas por las divisiones. Incluso cuando se hizo la ciudad deportiva de nuestro estadio, el estadio que estamos orgullosos, de lástima que no anda la cámara, no sé qué motivo tendrá, que no puedo ver con la cámara. No sé si ustedes ven las imágenes. Non temos imaxe, pero temos o audio, estamos te escoitando. Había preparado unas fotografías para que vean. Nuestro estadio es un estadio muy grande, un estadio de 32.500 personas, con iluminación propia. Pueden llegar a verlo en internet. Hay un video de YouTube, Estadio Nueva España, y entre paréntesis 107, que lo refleja, es un estadio hermoso. Y lo que fue de hermanador Deportivo Español es que éramos todos una gran familia. Las comidas que se hacían eran multitudinarias, incluso con el tema del arte. Acá vino Julio Iglesias, acá vino Joan Manuel Serrat, vino la Orquesta Compostela, que nos hizo un tema, la Orquesta Compostela. Eh, o sea, estuvo Pedrito Rico, estuvo Carmen Sevilla, estuvo Rosarito Flores. O sea, se trataba de mantener la cultura y, como siempre decíamos, era un pedazo de España en Argentina. Eh, ¿cómo poder explicar lo que uno siente como pasión? Es muy difícil, pero hubo un momento muy difícil en Argentina que fueron los contos de galegos. Me tocó ser adolescente y en ese momento era difícil. Y pasóme con varios conocidos que no gustaban decir que eran galegos porque sentían vergüenza de los contos, ¿no? Y creo que Deportivo Español ayudó mucho a que se dejase de usar eso de los cuentos de gallegos, porque cuando le ganaba a Boca o le ganaba a los equipos grandes, o jornal, los títulos eran: esto no es chiste de gallegos, o el mejor chiste de galegos, o los que se rieron del chiste fueron los galegos. Y es como que empezó a cortarse esa, pero fueron prácticamente 8 o 10 años que era prácticamente un acoso, porque donde veían un gallego empezaban a decir y eran 10, 15, 20, 30 chistes, que hoy nadie aceptaría una cosa por el estilo, pero en aquella época era feo. Y para los jóvenes era muy frustrante. Por eso muchos de los españoles en Argentina no salen a decir peito abierto, soy galego. Y creo que es una de las falencias que tuvimos o que tuvieron nuestros ancestros en el que los hijos sean orgullosamente galegos. Mi papá un día me había tenido un incidente y me dijo: me alegro que te pelees defendiendo por ser gallego
y no por otros motivos. Creo que es algo que se lleva en la sangre, creo que a veces hay que querer defender y por eso muchas veces digo que no solo se es gallego por nacer en Galicia, sino por aquellos que quieren serlo, ¿no? Pois sí, totalmente, que boa historia de como tamén sirve para reforzar un pouco o noso orgullo e a nosa identidade. Pasando ao relato un pouco máis parecido, Viviana, que tal? Benvida, que nos contas tamén ao respecto da túa vinculación co Deportivo Galicia de Londres. Vale, pois o FC Deportivo Galicia de Londres naceu no ano 68 máis ou menos. Outra vez de novo había moitos galegos na parte oeste de Londres, onde pois esa emoción, esa morriña común que tiñan, pois decidiron a través do fútbol pois estar máis unidos e crearon o primeiro equipo chamábase Centro Galego de Londres. Uns anos máis tarde uníronse con outro equipo que estaba máis relacionado co Deportivo, polo RC Deportivo da Coruña, e formouse o FC Deportivo Galicia de Londres. É un club bueno, que sempre pois o que a equipación leva a bandeira galega, leva o escudo leva a cruz de Santiago, o xogar pois na liga inglesa, pois cada partido pois están representando non só no nome co tema de Galicia, senón na equipación que levan e agora a verdad que quen o leva son fillos e netos desos galegos desa primeira onda de inmigración. No 2006, na tempada do 2006-2007, estivo a punto de desaparecer porque sigue sendo parte do Centro Galego de Londres. Entón, no Centro Galego de Londres estaba o club de fútbol máis o grupo de danza e de gaitas. Entón, claro, reciben subvencións por parte da Xunta, pero non é suficiente. E isto sempre leva un coste. O coste é que agora, por exemplo, o Centro Galego de Londres só ten o FC Deportivo Galicia. Non hai grupo de danza que forme nin de gaitas que forme parte do centro. Pero nos anos 90, cando o Centro Galego pois era convidado imagínate, a París, o Centro Galego de París, íbamos todos xuntos en 2 autocares, tanto o club de fútbol como o grupo de danza, e facíamos unha festa, bailábamos a noite en París, os dous grupos de danza, e o día seguinte había un partido de fútbol no FC Deportivo Galicia London co equipo pois pariseño. Isto pasou tamén cando fomos a Bélxica, tal. Entonces, queiras ou non, pois estás nunha cidade estranxeira, a xente pois pregunta, especialmente antes de que o Real Club Deportivo xogara en Europa, bueno, xa sabes, bueno, a min me vedes que son loira, cando falo en inglés, pois obviamente my English is native, é dicir, son nativa. Entón, cando me preguntaban o nome, me dicían, cando lles dicía que era Viviana, me dicían, oi, que nome máis, que nome, ese non é un nome inglés, que son española. E me dicían, pero que non pareces que son de Galicia. Entón, todo eso, que era só non cando, co boom do Real Club Deportivo da Coruña e do Celta despois, pois queiras ou non, son os que a través do deporte pois podes poñer a Galicia no mapa, e especialmente a través do fútbol, porque polo que vexo hoxe estamos todos, creo que vinculados co mundo do fútbol, aínda que isto é de deporte, vemos de novo que, bueno, pois faltan esos deportes, pois que sexa baloncesto, atletismo, tal, que seguramente hai galegos no mundo que os estén practicando e que tamén pois habría que facer algo por eles. Pois sí, temos, por sorte, unha chea de galegos entre os mellores do mundo en outros deportes. Daremoslle voz en futuras ediciones, esperemos. A verdade que chulo que haxa un equipo en Londres que leve
as nosas cores por Londres adiante. Agora pasamos con María Sabarís, se nos contas a túa experiencia. Hola, que tal? Bueno, pois a miña experiencia ten máis que ver coa Peña London Celtas, que é a peña do Celta aquí en Londres, que se fundou vai facer 10 anos este ano. Tamén teño que dicir que creo que a diáspora, digamos, futbolística en Londres está máis vencellada ao Deportivo que ao Celta. Quero dicir, hai unha peña do Deportivo aquí que é moito máis antiga que a do Celta, está moito máis vencellada a emigración deses anos 60 que chegou a Londres. Pero bueno, nos dous casos, creo que isto é válido para os dous casos, creo que as peñas de fútbol, neste caso de fútbol, nacen precisamente pues, como un fío conductor, non? Como unha ponte, non son meros grupos de persoas que se xuntan a ver un partido de fútbol, senón que eu creo que pues, teñen unha componente emocional que quizás non existe nas peñas pues, do país, que hai moitas peñas do Celta e do Depor, pero, digamos, creo eu que non teñen esa necesidade de estar conectados, non? Coas raíces, coa casa, e todas as persoas que estamos na diáspora queremos de algún xeito manter viva a nosa herdanza cultural, que o fútbol para min é parte da miña herdanza cultural, eso xa é outro debate, pero para min é parte da miña herdanza cultural e creo que todas as persoas que estamos na peña tamén, pero non só cultural, tamén pois, familiar, de arraigos ou sobre todo que compartimos coas persoas coas que nos xuntamos para ver o fútbol. Pero bueno, obviamente isto pode darse a través de moitas outras cousas, pero o fútbol consigue iso, que tenga esa dimensión, non sei, emocional ou social, incluso épica, non? Que non teñen outras disciplinas e que permite precisamente crear, non sei, crear como máis, bueno, non direi máis unidade, pero sí crear unha familia que se conecta, non? Con Galicia neste caso a través dun equipo de fútbol, que neste caso é o Celta, pero pola miña experiencia eu o que vexo nestes 10 anos é que ademais no noso caso, a nosa peña é un centro catalizador ou acelerador de moitas outras cousas, da lingua, da cultura, por suposto, pero da lingua especialmente. Eu coñecín a moita xente nestes anos que me dicía que eles non falaban, non eran galego falantes, empezaron a falar, non é que empezaran a falar galego en Londres, obviamente, pero sí que quizáis estudaron galego no cole, non sei, na peña, a lingua que usamos vehicular maioritariamente en moitas épocas foi o galego, entón que se sentían como que a través da peña eran capaces de expresarse en galego algo que non facían, por exemplo, en Galicia. Iso me parece moi bonito. É ben bonito, tes toda a razón. Ao final, non é só xuntarse para ver un partido de fútbol. Supoño que terá unha experiencia máis ou menos parecida, pues, Manuel. Bueno, tes de nombre Manel, non sei como prefires que me refira a ti. A diferencia é que, bueno, a diferencia de Reino Unido e Argentina, os Países Baixos non é un sitio con tanta diáspora galega, non sei se tes unha experiencia distinta, se foi máis difícil, que nos contas ao respecto. Pois eu primeiro, Marta, antes de todo, comparto totalmente o que dixeron tanto Viviana como María desa experiencia, e quero levar un pouquiño, se me permitides, non? A diferencia antes deso, estou a mirar no YouTube e vexo que hai moita xente que está a contactar de outros sitios que non falan galego, pero son quasi galegos, non? Que son angoleños, mozambiqueños, a brasileira que tamén temos, e se me permites vou facer un inciso de 10 segundos para agradecer a toda esa xente que está a ver agora que nós somos galegos, que é un idioma, unha lingua que nós há moito tempo somos juntos, e que agora que vocês están a escutar a nós como nós falamos un idioma muito parecido de vocês, pois é muito engraçado para mim, não? E vivendo fora da Espanha, que eu vivo na Galícia, fora da Galícia, vivendo nos Países Baixos. Muito obrigado a todos aqueles que estão a escutar agora. Despois desse inciso, pois eu queria falar isso, máis ou menos o das peñas non é nada diferente. Eu levo vivindo de Galicia, fora de Galicia, 21 anos. Agora Países Baixos é o cuarto país no que estou a vivir.
e sempre te ven aquela morriña, no? Que nos dos galegos, eu lembro ainda, e non quero lembrar moito, cando marchei no 2004 fora daqui da nosa terra, e crucei o ponte de Ribadeo para ir a traballar ao oeste de Europa, e sempre pois tiñamos eso, non? E o deporte sempre foi unha maneira, un nexo de unión, efectivamente, os equipos e a cultura, pois vai todo en torno a eso, xira en torno de que nos, pois gustanos eso. E a parte do fútbol, estar de presidente da Peña os últimos 5 anos, sempre fui moi deportista, é un deporte do que fixen que non é moi popular, pero que se xoga aquí tamén en Galicia, é o béisbol. Comecei a xogar o béisbol cando tiña 14 anos, fai xa máis de 30 anos, e xogaba aquí na Coruña, eu agora mesmo estou aquí en Coruña, que estou de vacacións, estou de ferias, como diría en portugués, e comecei a xogar aquí, comecei con esa xente que viña de algún fillo de migrante retornado, non? Que comenzaban, pois, viñan de Venezuela, algúns viñan de Puerto Rico, de países principalmente caribeños, que é onde se xoga ese deporte, maioritariamente, non? E cando cheguei aos Países Baixos en 2014, pois o meu fillo pequeno quería xogar o béisbol porque eu xogara o béisbol de pequeno. Comecei con ele, ao final, de alguna maneira, fixe un enlace cun equipo de béisbol que estaba ali, ele comezou a xogar, e comecei a entrenar os meninos, e despois, pois, veño un venezolano e dixeme, se queres xogar o béisbol con nós, podes xogar con nós, e comecei a xogar no equipo, non? E na parte esta de integración, non, pois obviamente cando falas con calquera persoa de Centroamérica ou Sudamérica, gallegos, como dixo antes o Carlos, se non lembro mal o nome del, que son españoles realmente, que da igual de onde sexa, que para eles é iso. E comecei a xogar nese equipo de béisbol, estive na Liga Nacional de aquí de Holanda, que, para que sepades, é a máis importante de Europa, de ligas de béisbol. Despois está a italiana e a española, que están aí as dúas, pero a holandesa é importante, sobre todo porque teñen moitos antillanos. E no ano, se non lembro mal, no ano 2017, organicei un torneo internacional de béisbol. E trouxe un equipo de béisbol que xogamos en Holanda contra xogar os dous daqui da Coruña, o Béisbol Cambre e o Druidas. E organizamos o béisbol, claro, nós, obviamente, non son un raparigo, non teño 20 anos, xa teño os meus aniños. E cando chegamos aquí no 2017, pois aí 8 anos, non estaba como agora, pero tampouco era un chavaliño. E chegamos aquí a xogar contra eles, e sorprendeu-me moito que a maioría dos equipos, cando eu xogaba, a maioría éramos todos de aquí, e viña algún de fora. E cando vimos aquí, eran prácticamente todos de fora, e había algún de aquí. E, obviamente, eu era nexo de unión, pero tanto o Concello de Cambre como o Concello de Culleredo, que xogamos na Universidade Laboral, fixeron aquel todo, estaban contentos porque eu fora de España pensara vir aquí para traer un torneo internacional. Non sei se máis se xogou algún torneo máis internacional, pero vimos aquí co equipo, claro, nós chegamos aquí con 40 e tantos anos todos, os chavales tiñan 20 anos, deronnos unha paliza todos os partidos, non gañamos nada, non fixemos nada, algún quedou ferido, mancado, pero nada máis. Pero a cousa foi esa, de traer a xente, cando a xente chegou aquí, que na parte cultural, na que quero facer inciso, os holandeses que viñeron aquí, éramos uns 15, ficaron sorprendidos por todo o diferente que era España, non? Que a xente cando pensa España pensa olé, paella, sangría. Eu podo dicir aquí que a primeira vez que comín paella na miña vida foi en outubro de 2004 en Bosnia e Herzegovina, porque fixeron os militares. Nunca antes comera nin paella, nin beber a sangría. E máis, naquela festa, fixen unha queimada para 400 persoas. Imaginade con xuro, con todo, para fazer eso. Pois eso digo, no? Que o deporte, ao final, leva a cultura, leva a encaixar con outra xente e un pouco disfrutar, no? De ofrecer o que nós temos, que antes escutaba os que estuveron previamente e falaban de que os galegos podemos facer moito. Eu penso que todo o mundo pode facer moito, o único que ter gañas é facelo, non? Con ou sin diñeiro. Pois se non podes sin diñeiro, pois é nos momentos no que realmente é cando máis inventas e podes facer alguna cousa. E penso que, bueno, o deporte ten iso, que parte de manter en forma, pois culturalmente é un nexo de unión entre persoas. Pois sí, totalmente, moi interesante o teu relato tamén como beisbolista, aporta unha nova óptica. Así por un pouco por riba, por non enredarnos moito, o maratón do ano pasado, en vez de por temáticas, era por países. Se preguntábamos aos convidados que cousas coñecían de Galicia nos países nos que estaban, pois no Xapón ou en calquera punto do mundo. Moitos sitios mencionaban ao Dépor e ao Celta. Non sei se tedes nos países nos que estades vos, se notáchedes tamén que son un elemento moi recoñecido, porque isto podería ser un potencial.
Se vos parece, empezamos por Carlos, non esta pregunta non para enredar moito, en plan, a ver se tedes a mesma Vos, percepción. sí, aquí el fútbol es fundamental y consúmese mucho fútbol. El Depor y el Celta, bueno, el Depor ahora últimamente, como está en ascenso, no llegan los partidos, eh, pero sí, se ven camisetas incluso por la calle, de gente que las compra, incluso gente que ni siquiera es hincha por el hecho de usar las camisetas y capaz que se la regala un padre o una nai o un familiar. El fútbol es muy transmisor de ese tipo de cosas. Yo quería cortar a lo que estaban diciendo de eso de falar galego. Eu, la primera vez que falo en público y ante tanta gente, normalmente falo con meu pai en casa, así, muy para puertas adentro. Pero todo lo que aprendí, también de lo que me enseñó meu pai, eh, es por ver la televisión de Galicia, ver las series, ver los programas, uno va mimetizándose con el idioma y es muy importante. Y esto viene en relación con lo que dijo en el anterior tema, que estaban hablando sobre el tema de la ciencia y de cómo hacer para poder... Y todo ese tipo de cosas vienen por ósmosis. Todas esas cosas se aprenden si uno las mama, si uno está encima, si uno las comparte, si uno las puede tocar y ser parte de su vida. Cuando las cosas están ahí, nadie va a ir a buscarlas. Nadie quiere ser astronauta porque un día vio una película de ser un astronauta, sino que tiene que tener alguien que lo introduzca a esa fisonomía de querer ser, de mirar, vamos a esto. Los músicos, ¿cómo se hacen músicos generalmente? Porque hay alguien en su entorno que tiene música o en su casa practica música. Y lo mismo con el fútbol. Uno practica fútbol porque de chico todos los compañeros juegan fútbol, entonces uno juega fútbol. Y los que practican rugby juegan rugby. Todo se mama por ósmosis. Por eso es muy bueno lo que hace Televisión de Galicia. De repente creo que habría que darle mucho más espacio. Por ejemplo, acá se tiene que pagar aparte Televisión de Galicia y si no tiene que buscarse por YouTube. Antiguamente los cables la tenían incorporada. Eh, Mi papá, por ejemplo, paga un canon aparte para poder tenerlo especialmente y tiene un aparato para poder ver especialmente Televisión de Galicia. Creo que por el lado de los clubes, creo que tendrían que tratar de buscar más en las diásporas, buscar más en- en los países donde hay inmigración española, para tratar de que esa gente se personalice con el club. No se da mucha importancia a eso. Nosotros en Deportivo Español ahora estamos tratando de buscar, bueno, pasamos un proceso de quiebra muy torturoso, habíamos perdido las tierras, ahora estamos recuperando parte. Vamos a tratar de implementar eso para poder conseguir en España la cantidad de gente que retornó a España, tratar de recuperarlos, tratar de que participen de la vida del club, que se vayan interiorizando de ciertas cosas que van pasando, de lo que vamos viviendo y de las metas a futuro. Pois sí, esperemos que teñades moito éxito con iso. Ao final tamén hai que ter unha relación bilateral entre os que estaban ali e foron e ao revés. Exacto. Se nos conta agora Viviana Santiso. Pois obviamente nos anos 90 e despois a principios dos anos 2000 o Real Club Deportivo, esa época en o que era a UEFA e despois na Champions League. Eu lembro, mira, vou vos dar unha anécdota que cando o Depor foi xogar a Birmingham contra o Aston Villa, pois obviamente todos os galegos que estábamos alá fomos a ver ese partido por distintos sitios que ahora que aínda que hai a peña RCD London, que é a máis reciente, a máis antigua de Londres, é a peña Super D por Londres, entón eran eles os que organizaban as viaxes. Entón sempre me lembrarei
que cando se viu ese partido na televisión británica, primeiro, moita xente non sabía dicir Coruña, Corona, non sabes, era dicir, o Depor foi o que fixo que a xente estranxeira escoitara por primeira vez a palabra Coruña, non sabes, a nosa cidade. Claro, moitos dos rapaces do centro levaran as gaitas para tocar en Villa Park. E o comentarista da tele dixo: ai, mira estos españoles, deben de pensar que están en Escocia, que están tocando as gaitas. Entón, había precisamente unha gran ignorancia sobre a riqueza cultural que temos en Galicia. Entón, creo que tanto o RC Deportivo e o Celta teñen traballo que facer no sentido, por exemplo, anos atrás o Real Club Deportivo tiña a páxina web en inglés, eu era traductora, intentaba, cando facía a traducción dunha reportaxe de fútbol, precisamente seguir empregando palabras en galego ou inglés, é dicir, se un inglés sabe que los blancos ou los merengues son o Real Madrid, pois tamén deberían de saber que os branquiazuis somos o Real Club Deportivo, sabes? Entón, eso, queiras ou non, é un escaparate. E despois tamén o que move o fútbol, o tema dos patrocinios, vale, as colaboracións coas empresas, eso eu creo que todavía hai no que explotar moito. E despois, falando do FC Deportivo Galicia London, que inicialmente foi precisamente, como dicía María, ese fío condutor de xente que sentía morriña, que quería falar en galego, que quería ter ese descanso da vida británica aos fins de semana e xuntarse. Ahora, por exemplo, eu que son profesora aquí, moitas veces cando alumnos van a Londres, os seus pais están preocupados porque se cadra é a primeira vez que viaxan sós e que van estar ali vivindo un ano, aínda que sexa para aprender o idioma inglés, eu sempre digo, pois se lles gusta o fútbol e practican o fútbol, que se unan ao FC Deportivo Galicia London, que intenten meterse na canteira que teñen, vale, que teñen varios equipos, ou por exemplo, se lles gusta o Celta ou se lles gusta o Depor, que se unan a unha peña. Pero o tema do FC Deportivo Galicia o que crea é unha rede de apoio. Cando ti vas a un país estranxeiro donde a administración é totalmente distinto, buscar un piso, todos sempre, entendo que é bastante confortante escoitar unha lingua familiar que che diga tranquilo, neno, ou tranquila, nena, mira, tes que ir aquí, isto podelo facer así. Entonces, eso tamén é a importancia de ter, creo que estos clubes e peñas a través do mundo, esa rede de apoio que teñen para a nova diáspora que desafortunadamente seguimos tendo aquí en Galicia. Pois sí, son super importantes as redes de apoio, unha sorte que tamén o fútbol e o deporte sirva para isto. Se nos conta agora María Sabarís de xeito así un pouquiño rápido, que imos algo xustos de tempo, despois temos que facer a pregunta obrigatoria. Bueno, realmente eu que case todo o que dixo Viviana é o que é, o sea, un pouco máis teño que engadir. O único, claro, eu desde a miña experiencia o que sí que vexo que, por exemplo, neste caso o Celta sí que se coñece, de repente o fútbol sempre é un tema de debate fácil, entonces sempre aparece o fútbol e sempre aparece, pero de onde eres? Sempre sai o fútbol e sí, coñecen, pero é verdad que non saben culturalmente o que somos, o sea, teñen moi pouco descoñecemento de que onde está o Celta de Vigo, o intrínseco da cultura. Pero sí que a mí me pasou varias veces cando o Celta xoga aquí amistosos, e xa, bueno, a última vez que xogou aquí un partido oficial foi na Europa League no 2017, pero cando xogan partidos amistosos sempre aparece alguén non vinculado con Galicia que é aficionado do Celta.
de Liverpool, os arredores de Londres. Eu sempre digo, é que aquí hai unha potencialidade de que, non sei, de que os clubs fagan algo cos afeccionados que teñen, seguro, moitísimos polo mundo que non teñen ningún tipo de vinculación con Galicia, pero que de repente son afeccionados. É como se eu me fago afeccionada, non sei, a un club de, eu que sei, de Polonia, quero dicir, non sei, deberían de ter, eu creo que nesa parte deberían traballar máis os clubes tamén como vínculo para dar a coñecer, non sei, non só os clubes, senón os sitios, os lugares, a cultura de onde están eses clubes. Pois sí, teñen totalmente o potencial para ser unha porta de entrada á nosa cultura. Manel, se nos comentas tamén ti algo por arriba e despois pasamos xa á última pregunta. Sí, eu, igual que os anteriores, non? O primeiro que normalmente máis coñecen de todos é fútbol. De feito, cando estuve en Bosnia, o que máis coñecían obviamente era o Deportivo, porque non vou dicir aquilo de que o Celta non, porque a xente que ali era moi futboleros, eles tamén sabían quen era o Celta, pero máis coñecido era o Deportivo, porque de feito foi o que estuvo máis tempo seguido aí na Champions League e todo eso, era o máis normal, que era o que máis se vía. Non é como ahora, non? Que a televisión naquel momento, tanto a UEFA como a Champions League, non se vía como se ve agora tan globalizado, non? A nivel mundial, que daquela era máis Europa. Pero sí, tuve moita sorpresa porque en todos os países que estive foi así do fútbol. En Holanda, a xente, a educación media dun holandés non é como a xente ten, ao mellor pode ser a súa cultura, non? Que é a de viaxante, coñecedor do mundo, descubridor. Non hai que esquecer que Holanda, despois de España e Portugal, é o terceiro país que máis descubriu no mundo cousas, non? Illas, ríos, zonas. O Imperio holandés estuvo durante 100 anos pensando no tamaño que é como Galicia, pois é bastante considerable. Sorprendeme bastante, creo que hai a asociación máis grande do Camiño de Santiago fora de España está en Holanda. O meu veciño particular, Martin, que é un tipo espectacular, gustoulle moito viaxar e sempre falaba moito de Galicia. Falaba de Corcubión, de Cee, Vilaboa, Bueu, Moaña, Combarro. Unha persoa noutro idioma que che venda falando da tua terra, non? Que coñece ben a comida, que é o que se come aquí, que é o que se pode visitar aquí, e non é unha cousa dunha persoa, é unha cousa de varias, non? Antes, no episodio anterior, falaban de que o mellor tiñan que os políticos que non ser tan mediocres, non? E estas cousas, pero en Holanda, por exemplo, ten nos canales nacionais teñen programas que se dedican ao que é o viño, o que son os viaxes, a descubrir lugares do outro mundo, e non precisamente porque vayan coa xente dali, son holandeses que van a esos sitios a descubrir ali e falan en holandés coa xente, o sea, falan en inglés o que no que poden con eles, pero van a descubrir e a mostrar os holandeses aquilo para promocionar a zona, non? Eso en Holanda foi moi sorprendido porque a xente en xeral, o Camino de Santiago, todo o mundo sabe o que é normal, o Deportivo Celta, por suposto, polo tema do fútbol. Pois que boa nova saber que acontece eso en Holanda. Xa de xeito, xa fomos dando ideas, xa surdiron distintas ideas. Se podedes decir cada un nun minutiño, se queres xa empezamos por ti e facemos a orden inversa. A pregunta que percorre este maratón: como pode conectarse Galicia territorial coa Galicia do exterior mediante o deporte? Pois eu penso que facendo grupos de traballo xuntos, buscando xente que quera participar, que quera apoiar e que quera dar un pouquiño de aportar eso. Non solamente, eu non vexo que a comunicación ten que ser un sentido, senón que ten que ser en dous sentidos, non? De que veña de fora para dentro. Eu normalmente veño aquí, eu estou moi vencellado ao Deportivo da Coruña, por motivos, porque gustame moito iso, é o deporte galego en xeral, pero aquí o Deportivo sempre que veño, pois intento por meu graíño de arena para que eles soupan que é o que fan fora, e se pode replicar e mellorar, mellor. Genial, pois moitísimas gracias por estar hoxe con nós, Manel. Pasolle agora o testigo a María. Bueno, pois, non sei, eu creo que fundamentalmente o primeiro que creo que habería que facer é reflexionar sobre o papel que xoga o deporte, especialmente o fútbol, e deixar de estereotipalo, e deixalo de lado nos debates intelectuais ou culturais, porque eu creo que o gran problema que ten o deporte e o fútbol é que sempre se deixa de lado, porque obviamente o fútbol é un deporte, vale, pero ten unha realidade social que é riquísima, que ten
ten moito lado positivo, pero tamén negativo, eso entendémolo todos, pero creo que a parte positiva que ten o fútbol como realidade social non se explota o suficiente e non se crean no exterior, por exemplo, ao mellor está sempre de lado, non está sempre marginalizado no sentido de que non se ten en conta tanto como se debería noutros ámbitos culturais ou, sí, sobre todo culturais. Entón, eu creo que indo da man é cando se realmente, porque sobre todo polo eso, polo que falábamos antes, polo tirón que ten o fútbol, por que se coñecen os equipos, porque se coñecen xogadores, deportistas, non só no fútbol, pois Ana Peleteiro, por exemplo, Teresa Portela, Gómez Noia, non sei, hai moitos deportistas que deberían, creo que o deporte, especialmente o fútbol, sobre todo polo tirón que ten, debería integrarse máis noutros ámbitos culturais e ir máis da man nese sentido. Pois sí, totalmente, María. De feito, creo que o Celta está a ser últimamente un exemplo deso, a ver se aproveita o tirón este ano en Europa. Moitísimas gracias por estar con nós. Adiante, Viviana. Pois concordo todo co que dixo María e Manel. Creo que, pois, no caso do fútbol, precisamente, creo que moitas veces pois a política non ve o potencial que ten o fútbol, como que o miran por enriba do ombro, sabes? Como que non lle ven o potencial. Entón, eu hai uns anos a Federación Galega de Fútbol o que lle propuxen precisamente é que xa que nos anos 90 o Centro Galego de Londres puido viaxar a París, Suiza, Bélxica e facer estos intercambios e facer estos partidos, pois da mesma forma que, pois, por exemplo, a Xunta de Galicia no ano 93 empezou co tema do Camiño de Santiago a celebrar o Día da Galicia Exterior, pois se cadra ese Día da Galicia Exterior non só é baile, gaitas, tamén, pois, a min gustaríame ver se cadra un torneo, sabes, donde veñan os equipos galegos ou que son representativos de Galicia por aí, polo mundo adiante, e que poidan vir a Galicia se cadra xogar un torneo aquí. Entón, hai tantas cousas que poden ir da man, sabes? Entón, unha das cousas que tamén digo é, pois no caso do FC Deportivo Galicia de Londres, esas subvencións da Xunta que as precisan, e as necesitan, pero non poden ir a coste depois de perder precisamente un grupo de danza de gaitas e cultural que tiña tanto peso en Londres naqueles anos, sabes? Entón, pois eu creo que é unha cuestión de que a Xunta, a Federación Galega, as federacións galegas de distintos deportes, pois empezan a ollar, porque eu creo que Galicia non sabe a riqueza que ten porque ten unha canteira de deportistas esparcido por todo o mundo. E eso, se puidéramos explotar, que ben lle vendría a Galicia. Pois sí, totalmente. Esa é o gallá un dos meus obxectivos. Espero que demos pasos cara a explotar ese potencial. Por último, Carlos, un minutiño, se me podes contestar de xeito breve. Sí, nosotros pasamos un proceso de quiebra que muchos años con infinidad de problemas y las autoridades españolas, galegas, de todo tipo, siempre desentendiéronse del tema. Por primera vez, un embajador de España tomó la causa del Deportivo Español en sus manos y acompañónos en reclamos para poder conseguir algo para el club. Lo quería nombrar al señor Joaquín María Dístegui Laborde, que la verdad que sentí lo propio, que está luchando con nosotros cuerpo a cuerpo. Y una anécdota, hace poquito, cuando el año pasado el Depor ascendió, y voy a una reunión con la camiseta del Depor, y por supuesto había del Celta. Y bueno, entra el tira y afloje entre hinchas de uno y de otro. Y eu decíale que cuando el Celta le gana al Barcelona o al Madrid, que no es que me voy a poner contento, pero
sí me saca una sonrisita y decir, ah, bueno, comieron de la mano de un galego. Eh, Creo que eso en la diáspora uno lo puede vivir y lo puede disfrutar de una forma diferente. No ponerse tan contento, pero sí que de repente lo galego demuestra que son superiores a otros, que pueden ganarle, que pueden estar a la altura de las circunstancias. Eh, Creo que eso, entender a veces esa que uno es rival, pero que no es enemigo, porque a su vez el hincha del Celta es tu vecino, es tu primo, es tu amigo, no es alguien que está en otro lugar, en otra región, que no lo ves nunca más. Es alguien con el que compartís el día a día. Entonces, creo que es muy bueno poder entender eso, ¿no? Pois tes toda a razón do mundo, o pique cando é sano é moi bonito e cando sirve tamén para unir aínda máis. Moitas gracias por estar con nós desde outro lado do océano, grazas de novo aos catro, foi unha conversa super interesante e devolvolle o testigo a Tallán desde os estudos centrales do IGADI. Moitas grazas. Muito obrigada, Marta, por essa maravilhosa condução. O episódio como um todo foi muito interessante. Queria destacar uma coisinha. Eu brinquei que tinha sido convidada justo para esse episódio por ser brasileira, né? E o futebol aqui tem um significado muito potente, embora eu tenha entendido que a gente tenha falado desse potencial do futebol como algo bastante universal. Mas falando desde o ponto de vista de uma professora que dá aula para crianças que são muito carentes, são crianças da favela, o futebol ele realmente é uma ferramenta de transformação de vida. E só a título de curiosidade, eu não me lembro agora se foi a Marta, mas no início houve uma introdução comentando sobre como o futebol foi uma ferramenta dentro da diáspora, né, para a socialização desses galegos fora da Galícia. E nós temos em Salvador, na Bahia, um time fundado por galegos chamado Galícia Futebol Clube. Nós não temos muitas manifestações principalmente dentro dessa questão cultural no Brasil, né? Para quem estudou imigração galega no Brasil, ou pelo menos acompanhou a intervenção da Érica Sarmiento, pôde perceber que há umas diferenças entre a presença dos galegos aqui no Brasil, mas em termos de futebol, houve ali uma certa união, uma certa comunhão. Então foi muito potente estar aqui nesse episódio. Queria agradecer a todas e a todos que participaram.